amiguiñas e amiguiños de Gondomar. Sabes quen son, verdade? O señor Apalpador, o ser máxico das montañas galegas, da Serra dos Ancares a Palpabarrigas, da Serra do Courel a Palpador, das montañas de Ourense, Pandigueiro. Sabes que na Galiza había nenos de maiores con moita fame. Eu deixábades un puñadiño de castañas asadas pa afastar a fame. Mas sabedes que hoxe, pois por condicións, eu teño que facer outros agasallos. Podemos agasallar cousas diferentes. Agasallar verbas, lingua, fervenza, teixo, bidueira, cachoeira, aciñeira, buxo. Mas podemos tamén agasallar saúde a través da froita, eh? Fixemos o que digo eu. Lembrade, man no bandullo, e dicimos así: a palpa barriga son, a palpo a barriga camiña man, e traio castañas asadas, as nenas e nenos que comen san. Moita froita e verdura, ameixa, cereixa, castaña, noz, moitos caldiños, moita leite das gandeiras e gandeiros do país. E tamén un conto que alimenta. Fixevos que estamos aquí en Gondomar, aquí o carón do río, entre amieiros, freixos e bidueiras, e vouvos contar a historia das árbores. En principio eran as árbores, as do Courel, do Ancares, mas tamén as de Gondomar. As árbores convivían cos humanos, mas os humanos, algúns, queimáronas e talaronas. As árbores choraron, ata que un día unha nena de Gondomar ficou dormida debaixo dun árbore que entrou no seu corazón. E cando a nena espertou, plantouse. E sabedes que? Cando todas as neniñas e niñas de Peiteiro, do Cra de Gondomar, do Chano Piñeiro, das escolas, pasaban polo parque, pasaban polo regato, viron aquela nena plantada e decidiron todas e todos plantarse. Porque este ano temos que plantar en contra das guerras, en contra do racismo, da xenofobia, da violencia de xénero, plantarnos en contra dos incendios, do lixo. E que máis podo vos decir, neniñas e neniños de Gondomar, que tamén hai outro agasallo, a música. A música das árbores, e por eso este ano non vades creer que agasallo traigo pa aquí, pa as vosas escolas, digitalmente. Un señor árbore, o grande Bardo Abelardo, que ven por aí cantándonos a música das árbores. Que teñades bo Nadal, feliz Dani Novo, saúde, con Bosco. Estas árbores fermosas, cando o vento bate as polas, que lle canten unha nana, cando a chuvia cae nas follas, que lle canten unha nana, que lle conten un contiño, a estar en a un neniño, que xa fecha os olliños. ¡Imos! ¡Adeus, amigas!